mércores 28 volveremos concentrarnos ás 8 aquí neste mesmo sitio diante do hospital. Tamén vos queremos convocar para un concerto festival que terá lugar no Teatro Lauro Olmo, antiga Casa da Cultura, o día 13 de outubro. En principio, se en caso de que houvese cambio de data xa avisaríamos con antelación, pero en principio será o día 13 de outubro, onde actuarán agrupacións musicais da comarca. Como puidestes, ao mellor leros na prensa, a finalidade deste concerto festival é recaudar fondos para a plataforma. Mirade, o día 28 de outubro temos convocada aquí no Barco unha gran manifestación. Isto conleva unha serie importante de gastos, cartéis de propaganda, de transportes, etc. Para iso pedímosvos humilde e encarecidamente a vosa colaboración. Con ese motivo temos tamén aquí hoxe unha caixa que está aquí no poste aquí diante do hospital para que o que poida e queira colabore económicamente coa plataforma. Moitas gracias de antemán. Veciños